Pois boa teñen estes amorodos. Están boísimos, teñen un sabor, ademais. E unha recenda maravillosa. E xa están listos para ese falso tiramisú, que levará algo máis, claro. Xa, a ver, están os 2 yogures naturais, 250 gramos de nata, 250 gramos de requeixo galego e 75 de azúcar moído. Para facer as soletillas, 125 gramos de azúcar, 125 gramos de fariña, medio sobre de lévedo e unha vainha de vainilla e 3 ovos. E aquí temos o máis rico de todo. 75 gramos de chocolate negro, uns poucos amorodos e unhas folliñas de menta. E o resto dos amorodos para facer o tiramisú de amorodos, o falso tiramisú de amorodos. Falso tiramisú. Home, é falso porque non vai a levar nin ovo dentro do amoado do tiramisú. Nin se vai facer con mascarpone, que é o queixo que empregan os italianos. Pois a ver como é o conto. Neses vasiños que temos aí, facer capas de soletilla, de cremiña de queixo, de amorodos, e así. Claro, por iso lle chamas falso tiramisú. Claro, porque vai parecer un tiramisú de amorodos. En capiñas. Pero o estilo galego, con ese requeixo tan rico que temos aí. Pinta de maravilla. Para que os amorodos vayan soltando ese xarope tan rico, poñémoslle 2 culleradas de azúcar. E hai que remexer un pouco, non? Sí. E agora un pouquiño de zume de limón. Pois mira, eu vou dándolle unha remexida. Moi ben, un pouquiño así. Perfecto. Isto agora que o deixamos aí para repousar, sí, tranquilamente. E imos coas soletillas. Estupendo. Vas abrindo ti os ovos? Sí. Moi ben. Aí que queres, a sema e a clara? Sí, todo xunto. 3 ovos. Eu vou a ir abrindo xa a vainha da vainilla. Con media será suficiente xa? Sí, porque dalle bastante sabor. Aí está. Bueno, pois estes biscoitos son así moi aireados, que teñen a forma dun dedo. En Inglaterra chamanlle dedos de dama. Ai, sí, mírate. 125 gramos de azúcar e 3 ovos. Imos bater ata que collan volumen. Claro, se ten que ser un amoado aireado, convén prender motores. Mira, voulle dar unhas remexidas a estes amorodos para que estén felices. Pero miras como se van soltando o zumiño. Claro. Ese zume está boísimo. Claro, zume de amorodos, non mo diga azúcar. Non me digas que xa vou a probalo, Mira, vou a botar xa fariña aquí dentro. 125 gramos de fariña e medio sobre de lévedo. Medio sobre de lévedo. Que haberá que engadir aos poucos. Este como case todos os biscoitos, Hai que darlle airear ben os ovos. E bueno, lle botache o toquiño da vainilla, pero tamén podería levar, non? Limón relado. Limón relado, laranxa, canela, non? Ou anís. Tamén. Pois agora temos aí unha manga. Sí. E metemos xa o amoado na manga. Que aspecto bárbaro. Así, ben, e así xa non queda nada. Entón facemos, por exemplo, así. Ajá, vamos a facer gordiñas. Sí. E hai que deixar espazo, claro. Sí, porque despois no forno va a medrar. E canto tempo levan no forno? Non moito, non? Nada, menos de 10 minutos. 8 minutiños a 200 graus e xa vamos a ter as soletiñas listas. ¡Qué rapidez! Marchando unha de soletillas. Mira, moi ben, que bonitas. Están de foto. Sacas de aí e fas outra tandada xa? Pero isto está quente, Un poquinho de cuidado. A ver, vou a separar isto. Bueno, podes ti sola ou axudo? Penso que podo, a ver. Un poquinho con cuidado co papel. Eu xa, mira, xa teño a nata montada. Reservamos por aquí e vamos a ir batendo xa o requeixo co azúcar. Para facer a cremiña do falso tiramisú, claro. 250 gramos de requeixo galego cos 75 gramos de azúcar moído. Parece estupendo. E eu aquí facendo biscoitos de soletilla. E eu mirando e abrindo o apetito. E agora botámoslle 2 yogures naturais. No tempo xusto de que Eleni remate co amoado. O levo forno, que che parece? Como os outros, 8 minutiños, o forno a temperatura de 200 graus. A verdade é que se fan nun pispás. Así dá gusto. A ver, contame, de onde quitache esta receita? Porque ti sempre tes historias. Esta vez, onde foi? Da veciña? Non, pois esta vez foi duns clientes italianos. Ah, sí? Marcharon e dixeron, os postres moi ricos, todos tal. Fixeche algunha vez un tiramisú de amorodos? E dixen, ostra, pois non, a verdade é que ni siquiera escoitara falar del. A ver, decídeme a receita. E decídeme a receita tal. E mandaronme unha receita de tiramisú de amorodos. Pero eu dixen, moi ben, o mascarpone, moi ben, o dos ovos e tal. Pero eu vou facer unha versión galega. Co requeixo ten que quedar incluso mellor que co mascarpone. Xa cho direi cando o probe, pero seguramente. Isto está riquísimo. Saberás agora con un poquinho máis de nata. Non quero pensar sacando lle poñamos aí os amorodos. Pouco queda para sabelo. Primeiro, picamos un pouquiño un biscoito. O sea, que aínda que se nos rompera algún biscoito, Non pasaría nada. Que algún queda máis feo, tampouco. Serán a base, polo que vexo.
E por riba, amorodos. E ese xarope vai a ir mollando as soletillas, non? Oye, eu vou a ir a par preparando outro. Agora poñemos un pouquiño de crema. Co requeixo, a nata, o yogur. Miremos para facer unha capiña, pero máis pequena. De biscoito. Biscoito, amorodos e... vale, e crema de queixo. Biscoito, amorodos, crema de queixo. Biscoito, amorodos, crema de queixo. Claro, ti biscoito, pensa que os biscoitos van a quedar moito máis ricos se se empapan nese xarope de amorodos. Claro, entón é mellor que estén un par de horas na neveira, non? Sí? Sí. Claro, non se pode comer xa. Non se pode comer xa porque hai que agardar a que empapen. Seguro que paga a pena esperar. Amorodos collín na beiriña do mar, amorodos collín, non nos podo olvidar, non nos podo olvidar, non nos podo olvidar, amorodos collín na beiriña do mar. Moi ben. Ai, se houbes amorodos na beiriña do mar. Ali estaríamos todos. E se ademais houbese chocolate... Ai, que bonito, Merchi. E mira, e non nos podemos liar moito porque temos que ir facendo cousas po salpicón, Pero se Benigno todavía non está. Pero hai que ir pelando as patacas, Bueno, si podemos hai que ir adiantando. adiantando. Vale.